solicitar que se paralice no menor prazo os expedientes indicios. Dende o Grupo Municipal por Chantada CUP registraron o pasado 7 de outubro de 2017 alegacións a un suplemento de crédito por importe de case 173.000 euros en concepto de gastos xerais aprobado polo Goberno local e coa abstención dos populares e o voto en contra do grupo de Antón Fente e o do PSOE. Trátase dunha nova acción que pretende fiscalizar o gasto público da administración local. Fente sinala nunha nota de prensa que ao aprobar esta dotación de crédito se vulnera a legislación e se gasta sen consignación orzamentar e sen cumprir coa lei de contratos do sector público.